O Premio Atlante de Grabado xa ten gañador. O gaditano Penceslao Robles faise co Premio Ramiro Carregal. A Coruñesa Elvira Paz co Premio Galicia e os Atlante viaxan a Polonia e Huesca. Este sábado, o xurado do 15º Premio Atlante do Grabado deu a coñecer o seu veredicto e, polo tanto, os premiados nesta nova entrega dos galardóns. Este ano concorreron 250 obras remitidas por preto de 180 artistas e chegadas de 16 países diferentes, co que se confirma o recoñecemento internacional desta de iniciativa impulsada para fomentar o grabado. O atlante máis importante, o Ramiro Carregal, dotado con 5.000 euros, quedase nesta ocasión en España. Robles Escudero, en Natural de Cádiz, e a técnica é a guatinta. O premio Atlante a Trojanowska Ana de Polonia. É unha litografía. Luna Fato é unha española natural de Huesca e Estrosis Alicia de Polonia. Os tres dotados con 2.500 euros. Tamén se soubo que en conquistou neste 15º certame o Premio Galicia Pedras de Santiago, que conta cun importe de 2.000 euros. Elvira Paz Sanjiao, nun ¿no? pon de que lugar de Galicia é. E premio Manuel Ayaso, Abadel Chamasemari e Natural de Las Palmas. O xurado tamén seleccionou a 38 estampas que conformarán a exposición que se poderá visitar no Museo do Grabado de Artes, Seis das cales foron finalistas nas súas categorías. García Rosales, de España, o xardín, aquel Dalí. Rubio Reto Zalaba, de Bilbao, non ten título. Lareo Fernández Manuel, tamén de Bilbao, sin título, e Ruanán Cai, de Italia, maneira, é unha maneira negra, esta de aquí. E despois, finalistas, mencións de Premio Galicia, Rivas García, José Manuel, e Impresión Digital, e García Martínez Rosa María. Do conxunto das obras presentadas, houve unha que sorprende moito o xurado, o sábado. Houve unha de discusión sobre ela, porque é unha obra de xénero, eh? está realizada sobre eh, salvais Salva. lips. Eh? Sí, salvais lips, femeninos, é unha cousa de xénero. É unha obra que xénera discusión, indiscutiblemente. Eh? É dicir, a propia e material en que está impreso, en un primeiro momento dis entra ou non entra, destas cousas. E despois o máis discutible de todo é a propia obra. O alcalde de Ribeira e presidente da Fundación Museo de Artes Luis Pérez Barral tamén asistiu ao acto no que se deron a coñecer os gañadores deste ano e destacou o labor do xurado. Porque sabemos que anualmente recibimos moitísimas eh, propostas no Premio Atlante. Non? Son 250 obras que tiveron que seleccionar, revisar, eh, por tanto, escoller unhas poucas seleccionadas. Ademais, este ano eh, é o 15º Premio Atlante, e demais, incorpora unha nova categoría non? que é o noso veciño e artista Manuel Ayaso un premio a xente moza que tamén decide apostar pola arte neste caso o grabado e portanto pois, é un motivo de orgullo tamén para o Concello de Ribeira Nesta edición dos Premios Atlante o xurado estivo formado por Alfonso Costa Soledad Penalta, Carmen Hermo Isabel Pintado, Juan Monterroso Montero José Manuel López Vázquez e José Daniel Buján